Pois pasan 7 minutos das 6 da tarde, neste 18 de decembro, temos por aquí a Nuska Chousa. Aquí que tal, estou, Nuska? moi boa tarde. No que vai ser a última cita por este ano 2025, porque claro, os vindeiros xoves son Tocan xoves festivos. sí. Son xoves sinalados. Tocan xusto os dous festivos e non vou andar por aquí. Xa será o ano que ven. Xa será para o ano Mira, que que ven. soa así a moi lonxe. Sabes que me dá un pouco de mágoa? Sí. Sí. Eso está ben. Pensar, mi madre, hasta dentro de 3 semanas non volvo. Efectivamente, moito tempo, se pensamos así. Pensa- Porque Nuska non faltou ningún día. Claro. Escoita, sigo nas redes, Ah, bueno. Ando E son por unhas Bueno. vacacións de nos que tamén para Hai que botarnos de desconectar, menos. hai que Sí, desconectar un tamén. poquinho. Pois veña, non nos imos enredar aquí, que hai moito que responder esta tarde. Iago, por onde queres comezar? Pois vou comezar por un audio que temos por aí, que ademais ven acompañado dunhas fotografías, pero comezamos coitando o audio. Boas tardes, Nuska. A pregunta é sobre as camelias, que agora dá justo velas ahora en flor en este tempo. Pero claro, eu teño moitas camelias, pero o problema é que oxídanse moi rápido. Da igual que sean dobles, sinxillas, bueno, as sinxillas algunhas ainda parece que aguantan máis. Pero claro, imagínome que será outra peste, outro hongo deses que lle ataca as camelias. E nada, é saber que me dis. Veña, un saludo. Chao. Pois a ver, que lle dis? Pois, mira, é que estou mirando as fotos e realmente o que son as follas e así vesoas completamente sanas, co cal non me inclino a pensar que sexa por culpa de ningún hongo, a non ser que haba e que non saliran en estas fotos. Pero bueno, a ver, o de que se oxiden as camelias é algo moi característico delas, ou sea, algo moi normal. As camelias, unha vez que abren, botan abertas moi pouco tempo, ao mellor poden pasar entre 3 e as que máis aguanten ao mellor 8 días ou 10, e que máis non botan. É un tipo de flor que é moi suculenta, é moi turgente. Si a estruchas, claro, casi solta agua, o sea, é por culpa desa pertenencia, o sea, estar tan chea de agua, é por eso que se oxidan tamén moi rápido, pero é que é algo moi común. O sea, que cando, e sobre todo se arrancas, se arrancas aceleraselle o proceso ese de oxidación, que non é unha oxidación, pero a ollos vista, pois sí que parece que entra como en óxido, non? Pódese acelerar tamén porque lle dea moito sol directo, por cambios bruscos de temperatura, ou por moita, por exemplo, por moita humedad, ou por moito vento. Pero realmente a camelia é un tipo de árbol que está moi integrado en Galicia, o sea, as camelias levan aquí máis tempo que, non sei. Pero o que é fuerte de verdade elas son as raíces que soportan super ben a humedad, o encharcamento e as súas follas, porque son árboles que suelen estar moi ben sans. Pero non é así as súas flores, o sea, o que lle está pasando a esta persona eu penso que é o máis normal do mundo. O sea, están adaptadas ao noso clima de Galicia por o frío, pero por as súas flores delicadas non, pero é que non é por o problema que lle faga el algo malo ou así, é que xa son así. De feito, cando hai concursos de camelias ou así, de flores de camelias, collenas ese mismo día ou ese mismo día pola noite, coidanos con moito esmero, métenas na neveriña para telas ao frío e tal. O sea, que son unhas flores moi delicadas que nada, ánimo. Son fermosas, pero delicadas. O que teñen é que caenlle 50.000 e teñen outras 50.000 a bordo outra vez para estaren bonitas, así que moito ánimo, que non teñen nada, home, non teñen nada. Pasamos así. Está genial. Por aquí mandanos unha fotiño que nos din que é do verán, unha foto que para entendela temos que escoitar o seguinte audio. Hola, boas tardes. Quería facer unha pregunta sobre fresas. Resulta que as teño plantadas nunha jardinera e, bueno, en dúas. E entonces, bueno, casi tuveron fresas hasta agora. Entonces, bueno, un ano intentei arrancalas e non fun capaz porque salían, teñen unhas raíces tremendas. Entonces, non sei se deixalas así como están e podalas, botándolle un pouco de compost e un pouco de corteza de pino, ou intentar outra vez arrancalas, pero ao final arranqueinas e tireinas porque tiña moitísimas raíces, xa, casi arrancaba a xardineira completa. Entonces, que che parece? Que podo facer con elas?
Gracias. Gracias a ti. Voille, abonar e botarlle picaños é genial, porque unha frutilla como cal necesita unha terra que estea un pouquiño ácida, así que ya hai que baixar o pH e o corteza de pino ou os picaños vanlle a vir genial. Agora, hai nas que arrancar todos os anos, ou todo máis cada 2 anos, porque a fresa é un tipo de frutilla que cría máis raíz do que ves aéreamente. Pero é unha raíz inservible totalmente, porque cría como se fora unha madeira e morre, está morta, e perjudica a enésima a planta de arriba. Todos os anos, eu xa sei que costa moito arrancala. Se queres unha imagen, teño un vídeo no meu canal de YouTube, Alma da Bella Chousa, chámase, no que explico ben paso a paso, pero vouche dar aquí como as pautas a seguir. Con unha paleta ou cunha pala tens que palanquear, facer palanca para poder arrancala, porque a verdade que é unha raíz moi potente. De cada fresa vas a ser capaz de separar con moito cariño como 5, 6, 7, 8 fillos de cada unha desas fresas. E esas telas que plantar independientemente unha da outra, porque senón estrangúlanse e cada ano van xa dar menos fresas de menor calidad e moito máis pequeniñas, e van a enfermar moito máis. Por iso digo que o que hai que facer cas fresas, que estén bonitísimas, porque estou vendo a foto no bancal, ademais están as cubertas cunha malliña para que non lle vayan a poñer os ovos aí as mariposas para despois que ellos como os gusanos, teno genial. Pero é un traballo que hai que facer todos os anos. Levantalas, separar en fillos, sanealas, quitarlle ese cacho de cañoto que é como un cachiño de madeira, inservible totalmente, e con que lle quede solo unha raíz que parece como un cachiño de fío dental, blanquiña, con que solo lle quede unha raíz, chegalle para volver a enraizar. O sea, é indispensable levantalas todos os anos, separalas e poñer os fillos independentes, polo menos unha cuarta separada cada un da outra. E, por suporto, non olvidarnos de que, como a fresa bota tantas fresas, porque é verdad que botan fresa casi todo o ano, hai que acordar de fertilizar, pois polo menos unha vez ao mes, porque dá tanta fruta que ya hai que axudar, o sea, a planta non saca de la nada a energía para seguir fabricando frutos, hai que axudar, entón hai que fertilizar cada mes cando estea na época de máis fruta, o sea, nos meses de final de primavera e durante todo o verán e primeiros de otoño, fertilizar unha vez ao mes. Pero sí, aconsellolle non, ten que ser, porque se non tenes que arrancar e tirar con elas e plantar unhas novas. Pero as que vai a comprar son exactamente os fillos do que eu estou dicindo, de plantas vellas que arrancaron e que separaron os fillos que nacen en cada planta. O sea, que non as tire, que pode volver a reciclalas infinitamente, non perden para nada calidad. Perden se non as levanta, pero levantándoas e saneándoas non perden calidad. Pois non as tires, xa sabes. Pasamos a outra consulta. Veña, sí, vamos alá. Outra consulta tamén en forma de audio. Hola, Nusca, boa tarde, todo indo que non hibridan. Pois mira, nos este ano hibridou das calabazas estas verrugosas, que son destas pequeniñas, que son para o Samaín, pois hibridou con uns calabacíns, iso non había que no comera, que amargaban que iso non había que no comera, así que sí que hibridan, é verdad, esa sei polo que ven. E que ia decir, íamos poñer en contexto que esta cuestión viña un día que estábamos falando contigo, entón sí, preguntar. Porque mira, a semana pasada falamos da hibridación entre alquequenjes e tomatillo verde mexicano. Como para acordarse. Como para acordarse deso. Bueno, pois o que é a escala de categorías biológicas de todas as especies é dificilísima de explicar e moito máis pola radio. Pero vou intentar explicarlo, mira. Eu, explicaba isto, non? Que o tomatillo e o alquequenje son do género Physalis, pero de especies diferentes. Un é Physalis peruviana e outro é Isocarpa. Co cal, como son de especies diferentes, non poden hibridar porque non cuajan, é imposible. É como se un can quixéramos mesturalo con un gato, non pode ser, é imposible. Que lle pasou aquí cas calabazas? Mira, as calabazas son da familia Curcubitácea e son do género Curcubita. O sea, é como se fora a espiral, non? A espiral non, a escala de categorías. E dentro das curcubitas hai diferentes especies. Está
digo 3 porque son as máis comuns que plantamos por aquí en Galicia. Temos a máxima, a moschata e a pepo. A máxima son botefas grandes, que son esas que plantamos antro millo, que son como enormes para lle dar de comer aos animales, que tamén as podemos comer nós. Despois temos a moschata, que é a calabaza cacahueta, a calabaza violín, conocémolas todos, non? Pero que son diferentes especies, non cruzan entre sí porque é imposible. E despois temos a pepo. Me encanta, Pepo. O sea, estás te rindo, pero que claro, que senón é difícil de explicar, pero para facerme entender teño que dicir as letras estas. Claro, claro. Bueno, pois a especie pepo é a especie que é de calabacín e tamén algunhas calabazas ornamentales, que foi o que lle pasou aquí a este señor, non? Que se lle cruzou o calabacín con unha planta ornamental, pero que eran da mesma especie, o sea, da especie pepo. É imposible que unha máxima cruce con unha pepo, pero o calabacín e a ornamental poden hibridar entre sí. De feito, é facilísimo hibridar unha calabaza con outra, pero non todas as calabazas son da mesma especie, porque como teñen o mesmo aspecto, parécenos que é igual, non? Pero, mira, para poñer unha metáfora, mamíferos, non? Eu son mamífero, ti eres mamífero, e unha ballena tamén é mamífero. É imposible hibridar entre nós, porque non somos da mesma especie, non? Ainda que seamos mamíferos todos, non? Entonces, como son incompatibles, neste caso tamén lle vai a pasar o mismo, o sea, sí que poden hibridar da mesma especie, que son a especie pepo, ainda que sean da familia curcubita. Estou me liando. Eu creo que queda claro. Me estás liando ti, dis. Sí, non, é que eu suelo facelo. Bueno, familia curcubitácea, diferente especie, pepo, pero hai moitas pepos que cruzan entre sí, que foi o que pasou neste caso. E outra cousa, o amargor que teñen, que notou este señor, chámase curcubitina. Mira ti, é unha especie de amargor que teñen absolutamente todas as calabazas, pero como para que sirva de alimento para nós, o que fan é ilas millorando genéticamente, facendo cruces para que a curcubitina como que quede desapercibida, pero o gen está aí. Entonces, no momento en que hai un cruce que hibridan así espontaneamente, que nós non o controlamos, Experta de novo. Esperta o gen. Entonces, esperta o gen da curcubitina. Por eso non é tan fabuloso cruzar nas especies e tal, porque pode pasar isto. De feito, pode salir de un calabacín verrugoso, porque a calabaza tamén o era, e ser dulce, ou, como lle pasou neste caso, o calabacín ten aspecto de calabacín, pero cruzouse ca verrugosa, que ten a curcubitina descontrolada, e saleulle a margenta, o sea, que é totalmente normal. Pero o que dixen o outro día non desminte o que estou intentando explicar agora. O sea que, sí, non eran da mesma especie, son especie, familia, todo é moi diferente, e si poden cruzar, e si non poden cruzar, neste caso si. Pois aí está a explicación de Nuska Chousa, e buscamos máis preguntas antes de rematar a nosa sección de hoxe. Desta volta tamén un audio que tamén ven acompañado doutra imaxe. Boas tardes a todos. Chámome Nieves e falo desde Vigo. Quero que Nuska, se fai favor, me diga que lle está pasando ao meu limoeiro e a miña lima, que teñen estas manchas amarillas. Gracias, un saludo para todos. Gustoulle igualmente, gustoulle a audiencia, a posibilidade de audio. Sí. Temos unha audiencia educadísima. Claro que Nuska, nos imos pasar as consultas, poden tardar máis ou menos, porque temos moitas, pero se faz o favor, Nuska. Por favor, claro que faga o favor. Estou encantadísima. Sabes que pasa? Que neste caso solo me mandou a foto de 3 follas teñen como algo de clorosis. Clorosis simplemente significa que non ten o color que debería de ter adecuadamente, que nunha folla dun limoeiro, dun naranxeiro ou do que sexa cítrico, debería de ter o color dunha hedra. Non? Todos nos imaginamos ese intenso color verde, brillante e tal. En este caso ten unhas manchiñas, pero non me indican moito, por eso a mí me gusta ver o árbol completo para intentar esclarecer mellor as dudas. O que queda claro que non é unha clorosis férrica, porque se fora clorosis por falta de ferro, quero dicir,
os nervios estarían moito máis matizados, a clorosis sería como máis uniforme, e non o é. Optaría máis por dicir que ten carencia de magnesio. Mira o que che digo. A carencia de magnesio pode vir non porque lle falte na terra, sino porque teña ao mellor un exceso de calcio, por exemplo. Se o calcio, ou se lle ocorreu en algún momento botar cal á terra, que pode ser, porque hai estas cousas que diche alguén, bótalle que é bo, e botas, porque che dixeron, pero realmente non sabes o que estás facendo. E o que consigues é un desequilibrio na túa terra, é que as raíces non sean capaces de absorber os nutrientes que teñen, deixan de estar ao alcance da súa man, sabes? Entón, eu agora o que lle diría sería que, porque por encharcamento tampouco me parecen estas manchas, de verdad que me parece falta de magnesio, o que lle diría sería botarlle compost, pero unha boa capiña, xusto arredor das raíces, ademais os limoeiros, naranxeiros, suelen ter as raíces como bastante superficiales, non se van moito ao fondo. Entón, unha capiña ao mellor de 5 ou 10 centímetros de un compost ben madurado. Se non o ten, que o compre, prefiero que o compre. É que lle bote todo alrededor unha boa capa do ancho que sea a copa arriba, sabes? Non só no pé do árbol, ese cachiño evita, todo alrededor. Deixar que veña a prima. Perdón. Matrajante. Dios, Eu pensando, que veña a túa curmado. Quero apurar tanto que se matracou. No, que veña a primavera e que se sigue tendo problema que me mande unhas fotos ao mellor un pouquiño máis esclarecedoras para min, sabes? Unha foto que se vexa unha rama do árbol, que se vexa como está o fruto, que se vexa o árbol en sí, para eu poder axudar un pouquiño mellor, porque son así con tres folliñas faxime difícil, non? Canto valoramos, canto agradecemos, verdade, Nuska, estas probas, estas instantáneas que nos envían os ointes, de paso que envías un WhatsApp, tamén podes enviar... E máis, que son compatibles totalmente, esta persona mandou un audio máis as fotos, o sea, poden mandar o que queiran, que... E xente incluso que nos manda vídeos, que despois aquí para reproducir a Nuska é complicado, pero sempre yo mandamos antes do programa. Pero eu poño despois na por iso, miña pero quero edición. dicir que a tíos todo o que nos mandan Todo me favorece, sí, axúdame moitísimo. Pois imos con outra, Iago. Veña, imos xuntar dúas, porque teñen temática parecida, e así tamén lle damos a ida. Un dous en un. Por un lado temos a Jesús que nos di: gustaríame preguntar a Nuska se o esterco que fai o porco cando lle limpamos a corte é bo para compostar. E Mercedes de Pontevedra dinos que lle deron abono fresco de cabalo, pregunta se lle pode botar a composteira. Canto tempo necesita para poder utilizalo? Sí. Mira ti que eu penso que a primeira das preguntas penso que se refiere cando di non sacámoslo o arjeiro do cortello do porco, se é bo para compostar. Por suposto que é bo para compostar, pero eu penso que o que me quere preguntar é se é bo xa para abonar directamente, que neste caso díjolle que non. Compostar, deberíamos de compostar todas as cacas de todos os animales, a non ser a da miñoca. O sea, as lombrices xa fan unha caca que é asumible pola planta directamente e nunca na vida nos vai a queimar unha planta. Temos moi infravaloradas as miñocas, entón? Sí, moitísimo. De feito, ter unha vermicomposteira na horta é do máis fácil que hai. É un humus, o sea, un humus de lombriz da mellorísima calidad do mundo. As miñocas xa fermentan a comida no seu estómago, co cal xa non hai que fermentala despois. Sabes, por iso xa é asumible polas plantas. Bueno, vámonos ca pregunta que eu voume por outros. Sempre hai que compostar. Mira, hai un mito que é moi extendido sobre a caca de cabalo, que hai moita xente que di que é máis suave, que se pode botar directamente. E non é verdad, porque realmente queima as raíces, porque se é no cortello, ten moito amoníaco. Porque se o cabalo está no cortello, chovendo como está nunha corte, o cabalo, non nos olvidemos que tamén fai pis ali, o pis ten moito nitrógeno, e co cal ten moito amoníaco. E o amoníaco queima as plantas, o sea, a caca de cabalo pode queimar as plantas. Outra, contén sementes que son viables totalmente, porque o cabalo, cando digiere, non digiere de feito a caca de cabalo, se lle quitamos parte da caca dándolle ca manqueira, quedanos a palla inteira. Porque o cabalo non fai a digestión da mesma maneira. Entonces, a mitad das sementes que come, vainas a expulsar
totalmente viables, van a aprender. Co cal, se botas esterco de cabalo, van xa nascer as sementes do que comeu, e non sabemos que planta comeu. Igual está sementando cousas indeseables na horta. E despois outra, todas as cacas, a excepción da miñoca, poden ter patógenos. E máis, vanos a ter. Os patógenos son seres pequeniños, diminutos, que poden enfermar as nosas plantas ou que nos poden enfermar a nós. Virus, bacterias, hongos, todo eso, non? Entón, e de porco, pois eso tamén queima directamente, tal. Cando está o compost, canto tempo, porque preguntaba, non, a persona esta, canto tempo ten que estar para que sea un bo compost? Bueno, pois mira, como mínimo ten que estar entre 9 meses e 12 meses. Compostando, para que sea un esterco ben maduro. Pero tamén se pode usar semicompostado aos 3 meses, se o que faz é enterralo no rego e non poñelo en directo xusto ca raíz da planta. Entón, sí, pode botar semicompostado. Pero compostado de todo, a min gústame que teña un ano, o sea, de un ano para outro. Esa composteira que vacín este ano, hasta o ano que ven, non a vacío. E como ten que ser? Mira, ten que cheirar a terra. Ti unha vez que quitas ese compost da túa composteira, cando a resendes intensamente, ten que cheirar a terra húmeda, como cheira cando vas pasear ao lado dun río. Ten que estar solto, non apelmasado, porque senón non estaría aínda ben feito, e non pode ter calor ningún, porque xa fermentou, xa ten todo o fermento feito e non pode ter calor. Así que ten que ter aspecto de algo que no seu día foi, o sea, non pode ter aspecto de palla, nin de nada, o sea, terra. Ese é o consello principal. Pois, danos tempo para unha última consulta? Penso que sí, non? Veña, que vou aí, rápida como... Para que non quede para o ano. Unha consulta que nos envía Claudia de Xermá de Lugo, nos que podería trasplantar esta hortensia de moitos anos e quería poñela noutro sitio. Cando sería boa época? E dinos, perdón, hortensia non, é unha camelia, desculpa do erro. Vale, sí. É que estaba vendo desde aquí que as follas non me coincidían moi ben con hortensia. É unha camelia, pois mira, dependendo de onde, de Lugo, que va. E vai a dicir, mira, Claudia, se foras dunha zona costeira, como son eu, diríache que ahora mismo estás no tempo perfecto para poder facer un trasplante aínda que teña os anos que teña. Tela que desenterrar con moito cariño, con moito cuidado, con moita precaución e rompéndolle o mínimo de raíces, por favor, pouquiño a pouco. E facerlle unha cova importante para lle botar, pois, compost bastante na cova. Pero eres de Lugo e vamos a esperar que en Lugo nos próximos 3 meses vai haber heladas importantes, vai haber neve, vai haber xiadas, vai haber moito mal tempo. Entón non é o mellor tempo. Pero tampouco podes esperar a que empece a haber un calor tremendo. Así que eu aconselloche que a finales de febreiro ou marzo, cando acaba o riesgo de heladas, que fagas ese trasplante antes de que veña o calor da primavera. Estupendo. Hai algún sitio que che gustase especialmente de Galicia, Óscar? Gústame todos os sitios de Galicia, a costa pola costa porque me enamora. Que concello che ven así agora a cabeza? Ourense. Ourense, capital? Ourense, as termas. Sí. Ourense. Gústame moito o calorín. Pois mira, vaime servir para que alguén que nos chame agora de Ourense, o primeira, leve un agasallo especial da radio. Que che parece? Ai, pareceme fantástico. Temos un lote especial de Iago. Así é, como cada tarde nestes días, estamos sorteando ese lote con agasallos para celebrar o 40 aniversario desta casa, e hoxe non ia ser menos. Alguén que nos chame de Ourense capital. Ten que chamar a que números? Pois pode chamar o 881 958 731 ou ben o 881 958 732. Que leva ese agasallo especialísimo da Radio Galega 40 aniversario? Aténdenos que mira, para... Como se te levara a ti. Pois sí, non sei, vai ilusión. Pois ese lote especial leva un caderno para escribir, que mira, nos que viña a mí me encántame. Estreará con novo caderno. Un caderno, un lápiz para escribir no caderno. Normal. Unha cunca para almorzar. Sí. E unha bolsa para levar todas esas cousiñas. Pero unha bolsa potente, unha bolsa boa. Mira, ¿no? Nusca, para ir ao mercado, para ir á praia, para... Ti cando vas dar as tuas clases para levar as cousas. A mí non me contes máis cousas, a mí eu formo parte tamén do agasallo. A mí non, tienes de Ourense, non se pode ter todo. Participante do concurso, pois que me dera de solto para mí tamén, pero non, claro, bueno, vou a pedir aos Reixes Magos. Sí.
Veña, a ver se o galla tiveramos para todos os ointes e todos os colaboradores, pero tan só poderá ser esta tarde para alguén que nos chame desde Ourense. O número de teléfono era cal, Iago? 881-958-731 ou ben 881-958-732. A ver a quen saudamos por aí. Hola, moi boas tardes. Que tal? Hola, Eva. Chamas desde Ourense, verdade que sí, Eva? Eva? Está tan emocionada que xa non fala. Hola, Eva. Que emoción, que emoción. Hola, sí. Que tal? Como estás? Chamas desde Ourense? Ben. Mira, estaba encantada aquí Nuska, nosa colaboradora, con esta cidade, coas termas. Cas termas. Sí, o calorciño que sae da terma, quente, verdad? sí. E hoxe como está a tarde? Calor ou frío? Ah, sí, por aquí tamén. Non sei se sigues habitualmente os consellos que nos dá Nuska, se puideches plantar, trasplantar algo, se es aficionada ao mundo vegetal, sí. Tes unha plantiña na casa, por exemplo? Que tes así? Dinos algo, a ver, que tes por aí plantado. Ah, A miña debilidade. sí. Falas con elas, daslle cuidadiños. Sí. Vou ter que ir aí a unha a mirar o agasallo e outra a facer un trueque de suculentas. Ao final vaiche compensar a ti isto. Sí. Bueno, Eva, pois cando nos alegra que chamases, recordamos que levas o agasallo 40 aniversario, que leva un poquinho de todo, Iago. Sí, Eva, non sei se te lembras do que levas, non recordo che agora rapidiño, pero se te lembras, que é o que máis ilusión che fai? Eso. Digo moi rápido. Un caderno así con moita folla para escribir durante todo o ano, un lápis, unha bolsa destas, unha tote bag que se leva agora, sabes, destas de tea, e unha cunca para almorzar. Estupendo. Todo, perfecto, Eva. Eu diría a cunca, que eu son moi fan de cuncas. Eu que ten máis adeptos, Eu son moi fan de cuncas. Eu, en cambio, se me deran a elixir, creo que elixiría a bolsa. Sí? Sí, porque na bolsa, sí, metes moitas cousas, verán, inverno, podes enchela de moitas historias. Bueno, que nos alegra moitísimo a túa chamada, Eva, que teñas bon Nadal, felices festas e graciñas, por chamar desde Ourense. Un bico, ata logo. Un bico. Bueno, xa ves aí, os ointes fiéis que temos... Eu, pois, teñolle que dar un bico, pero hasta o ano que ven. Sí. Porque me coinciden as dúas seguintes semanas en festivos, así que eu hasta o ano que ven... Xa chegarás coa custa de xaneiro, non? Sí. Que se nos facer moi custa arriba. Sí, acumulando aquí preguntas para prometo para o ano ser máis rápida. Foi un placer, contar contigo todos estes meses, Nuska. Un placer. Canto aprendimos e moitísimas grazas. Moitísimas grazas a vos polo convite. Veña, ata o ano que ven. Hasta o ano que ven. Un bico. Chao.